Pregunta de don Francisco Jorquera Caselas, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Silencio, por favor. Pregunta de don Francisco Jorquera Caselas, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sobre a repercusión para Galicia da reforma fiscal anunciada polo Goberno Central. Ten a palabra para formular a súa pregunta, señor Jorquera. Grazas, señora presidenta. Mire, señor Feijóo, abreviemos. Que me vai preguntar? Pero mire, antes de que me pregunte, deixe que formule eu as miñas preguntas. Galiza ten unha chea de problemas económicos que son insolubles dentro do sistema unitario e centralista. Esta afirmación, señor Feijóo, non é miña. Esta afirmación é de Castelao. Lémbrollo porque vostede se reclamou herdeiro do testemunho político do sempre en Galiza. Esa obra magna que Castelao tivo que concluir no exilio por mor dun deses, según vostede, caprichos de la historia. Vostede reclamouse herdeiro xusto 2 días despois de acudir ao campus da FAES a exercer de látego do nacionalismo. E hoxe, como onte, señor Feijóo, Galiza ten unha chea de problemas económicos. Estes días soubemos que Galiza lidera a caída do índice de produción industrial, que 2013 foi o ano con maior emigración galega desde o inicio da crise, que, segundo a Axencia Tributaria, o número de cidadáns en ingresos medrou en Galiza nun 73%, que 1 de cada 2 galegos non chega a 1.000 eurista, que con vostede a renda dos contribuintes galegos caiu en 600 euros o ano, que é inferior en 2.400 euros o ano a renda media estatal. Pero a vostede todo isto parece non importarlle. Prefire ocupar o seu tempo en buscar o aplauso do españolismo máis rancio nos foros da ultradereita aznariana. Durante a súa estadía en Madrid non atopou tempo para valorar a reforma fiscal anunciada polo Goberno. Parécelle xusto que as rebaixas impositivas beneficien sobre todo as rendas altas e as grandes empresas, que os despedidos tributen no IRPF polas súas indemnizacións, que se consolide a suba do IBE incrementando o peso dos impostos indirectos no conxunto do sistema tributario. Mire, permítame unha cita. Non aceptamos, claro está, os gravames indireitos, porque non se establecen atendendo a capacidade contributiva das persoas. Tanto pagan os ricos como pagan os pobres. Porque un imposto baseado no consumo fai pagar máis a unha familia pobre e numerosa que a un solteirón millonario. Sempre en Galiza, Castelao. Pero, sobre todo, señor Feijóo, parécelle normal que o Goberno Central fixe unilateralmente criterios sobre impostos compartidos sen contarse que era coas comunidades autónomas. Que repercusións terá para Galiza a reforma fiscal anunciada polo Goberno? Ten a palabra o presidente da Xunta. Moitas grazas, señora presidenta. Señoría, creo recordar que vostede me preguntaba sobre a reforma fiscal. Toda a Cámara acaba de escoitar como vostede me fala outra vez para instrumentalizar a Castelao. Me fala vostede da FAES, me fala vostede da emigración, me fala vostede do españolismo máis reaccionario, me fala vostede da ultradereita de Aznar. Isto ten moito que ver coa reforma fiscal, señoría. Evidentemente xa vexo como tratan vostedes os impostos dos galegos, con ningún respeto e con absoluta demagoxia. Señoría, cando vostede me fala do que nos importa aos galegos, é dicir, dos impostos que pagamos, o obxectivo é que ao final desta legislatura se paguen menos impostos que ao principio. Non sei se vostede está de acordo ou non, porque durante moito tempo o BNG estaba a favor de subir os impostos e votaba a favor de baixar os impostos. En todo caso, señoría, nós si estamos a favor de que a media dos españois entre o ano 14 e o ano 15, perdón, entre o ano 15 e 16 baixe o imposto da renta o 12,5%. Estamos a favor en que o 23% dos españois paguen
menos os que cobran menos de 24.000 euros, disminúe o imposto da renta ao 23%. E os que cobren menos de 18.000 euros, disminúa o imposto da renta ao 31%. Señoría, falando de Galicia, nós estamos a favor de que o 72% dos galegos paguen menos imposto da renta. E estamos a favor de que ese 72% dos galegos que pagan menos impostos da renta, a rebaixa dese imposto ronde o 30%. Por lo tanto, estamos a favor que os que cobren menos paguen menos. Por certo, os que cobran máis de 100.000 euros seguirán pagando máis que coa reforma fiscal do Partido Socialista Obreiro Español, os que vostedes apoiaron durante 5 anos. Señoría, o que queda claro, polo tanto, é que os que cobran menos pagarán menos. Queda claro que o 72% dos galegos pagarán menos imposto da renta. E a media desta baixada de imposto ao 72% dos galegos será do 30%. E tamén queda claro que nós vamos a seguir traballando para que a reforma fiscal non disminúa as capacidades financeiras de Galicia. E por iso traballamos e cumplimos o compromiso co Parlamento de reclamar do Goberno estatal que o imposto sobre os depósitos bancarios viñera ás arcas autonómicas. En este momento temos xa confirmado de que dese imposto de depósitos bancarios cada ano chegarán a Galicia 17 millóns de euros para incrementar o noso financiamento. Como ve, señoría, pagamos menos impostos e mantemos as capacidades financeiras da comunidade autónoma. Estou convencido, señoría, que Castelao estaría de acordo comigo. Moitas gracias, señoría. Ten a palabra para a réplica o señor Jorquera Caselas. Gracias, señora presidenta. En primeiro lugar, señor Feijóo, porque creo que hai que ser sempre cortés e recoñecer as verdades, teño que comezar dicindo que ten vostede toda a razón. Non me ateño o tema nas miñas intervencións na sesión de control. Son eu o que non se ateño o tema. Pero mire, en primeiro lugar, a comunidade autónoma vai beneficiarse dun imposto sobre os depósitos bancarios que implantaron outras comunidades autónomas e vostedes negáronse a implantar como propuso o BNG. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, o que deixen de pagar os galegos e as galegas no IRPF van no pagar en forma de máis recortes e máis repagos. Esa vai ser a consecuencia da reforma fiscal. É unha reforma inxusta. As rendas do traballo xa soportan o 80% da carga fiscal no Estado español e con esta reforma van a soportar aínda máis carga fiscal. Vostedes están construindo un sistema contributivo redistributivo, pero ao revés. Chuchar os de abaixo para engordar os de arriba. Iso é o que significa esta reforma fiscal. Pero, ademais, é unha reforma que merma aínda máis a nosa autonomía e suficiencia financeira. E vostede non ten nada que decir. Parécelle normal que o Goberno central ni siquiera consulte as comunidades autónomas. Parécelle normal que ao mesmo tempo adíe a revisión do sistema de financiación autonómico. Que ao mesmo tempo o señor Montoro diga que é imposible que el Estado ponga máis dinero para as comunidades autónomas. Mire, as asociacións en defensa da sanidade pública veñen de denunciar que o actual sistema de financiamento autonómico non permite cubrir adecuadamente os servicios públicos esenciais e que mentres non se resolva iso é incompatible coas reformas fiscais anunciadas polo Goberno. Sabe cal será a consecuencia desta reforma fiscal? Menos ingresos para a Facenda galega, máis recortes, máis copagos, máis ruína para Galiza co seu aplauso, señor Feijóo. E dado que fala de apropiarse de Castelao, permítame que remate cunha cita. Cando un galego se decata da realidade do seu país e chega a sentirse fillo dunha nación privada da súa liberdade, debe defender a posición maximalista que acabo de esbozar, pois se Galiza é unha terra diferente, ten dereito a ser existente. E unha de dúas, ou negamos o carácter nacional da nosa terra, ou temos que defender os seus dereitos. Vostede, como sempre, prefire non defender os dereitos de Galiza. Ten a palabra o presidente da Xunta. Supoño, señoría, que sempre en Galiza vostede o coñecía cando gobernaba. O que é sorprendente é que cando gobernaban ese imposto sobre os depósitos bancarios non o implementaron. En Extremadura sí se fixo.
En Extremadura si se fixo. Vostedes, cando gobernaban en Galicia, non o fixeron. Castelao mudou de opinión cando vostedes estaban gobernando ou Castelao tiña as mismas opinións agora e entonces, señoría? Agora e entonces, señoría. Señoría, cando vostedes gobernaban en Madrid desapareceu o imposto do patrimonio. Cando vostedes, apoiaban o goberno de Madrid. Efectivamente, acepto a rectificación. Cando vostedes apoiaban o goberno de Madrid, desapareceu o imposto de patrimonio. Señoría, cando vostedes apoiaban o goberno de Madrid, Zapatero estableceu diferenciación entre as rentas de traballo e as rentas do aforro. Por certo, cun tipo único para todas as rentas de aforro, para os intereses, para os dividendos, para os seguros. Sorprendente, señor Jorquera. Non sei exactamente que é o que lle dice Castelao cando sabe as cousas que vostedes apoiaban en Madrid. Nós apoiamos aquí e en Madrid que o 72% dos galegos paguen menos imposto da renta e que ese 72% dos galegos teñan unha baixada da renta aproximadamente do 30%. Nos apoiamos, señoría, que unha familia numerosa teña unha deducción de 1.200 euros, que unha familia cun discapacitado teña unha deducción de 1.200 euros, que unha familia cun ascendente discapacitado teña unha deducción de 1.200 euros. É dicir, a posibilidade de totalizar 3.600 euros de deducción ao ano. Nos apoiamos que as nais traballadoras teñan un menor réxime fiscal. Nos apoiamos que se rebaixen os impostos ás rentas baixas e que se manteñan os impostos das rentas altas. E por eso, señoría, nos apoiamos unha cousa que vostedes non apoiaban. Nos apoiamos que os galegos cumpran as leis e que os galegos, señoría, non paguen sempre os mesmos. E por eso, señoría, durante a pasada legislatura baixamos os impostos ás rentas baixas en máis de 100 millóns de euros. E por iso, señoría, tanto na pasada legislatura como nesta, detectamos 150 millóns de euros de fraude fiscal. E por eso, señoría, neste ano 2014 estamos incrementando un 47% a inspección sobre valoracións nas liquidacións dos impostos autonómicos. E por iso este mesmo ano temos o obxectivo de seguir detectando fraude fiscal por un importe de 50 millóns de euros. Como ve, señoría, o fraude fiscal en Galicia se persigue agora. Cando vostedes gobernaban, deixaban o imposto de patrimonio e consideraban que os impostos do aforro tiñan un tipo único, con independencia dos intereses e dos dividendos. Señoría, o mundo ao revés. Moitas grazas, señoría. Pregunta de dona Yolanda Díaz Pérez, portavoz do Grupo Parlamentario da Alternativa Galega de Esquerda, sobre as previsións da Xunta de Galicia respecto da rectificación da súa política de recortes sociais e destrución de emprego. Ten a palabra para formular a súa pregunta a dona